que tiñan ganas de traballar. E vin que os demais, os que estaban no poder, non facían nada. Ali, facturas en papel de, perdonando a palabra, de servicio. Deses papel antigo marrón, e ali apuntaban as facturas, mira que presentación dun ayuntamiento. De que non é inexplicable, non había nada neste pobo. E, sin embargo, era un pobo donde aquí o que máis e o que menos sempre leo un libro, leo un libro e é un pobo moi culto. Posiblemente eso fixera que o conflito fora desa maneira, non? Foi un conflito civilizado. Contádeme, que pasa? Que é iso das troitas? Onde estaban as troitas? Quen matou as troitas? O río Arnolla vertía naquele entón todas as alcantarillas, o saneamento do pobo. A basura toda tiraban ao río, as tripas tirábanas ao río, os gatos tirábanos ao río. En fin, un desastre. Non había unha depuración de augas, non había tratamento, polo tanto, isto unido ao pouco caudal fai que non exista oxígeno na auga e iso foi a causa de que o día 1 de agosto aparecera unha gran mortandade de troitas. Fomos un do señor alcalde, ao ayuntamiento, a ver que se facía co río. Estaba completamente contaminado. E dixe, non, o río vai bo, o río vai bo. Si, non, claro, vai. Mira como vai. Vai mirar ali ao Porto Vello as troitas que estaban mortas. O río somos nós, o río é Allariz, o río... Se eu son un conxunto dos meus actos, a miña, non sei, non podría precisar, pero un tercio seguramente da miña vida transcurriu ao redor do río. Todo empezou no río. Pero o río non só como corrente de auga na que un día aparecen as cantas troitas mortas, senón o río como símbolo da decadencia que chegara a Allariz no seu conxunto. Entón, unha boa parte da poboación entendeu a mensaxe, entendeu que rexenerar o río era rexenerar a Allariz. E a partir de aí convocamos unha asamblea de veciños para o día 4 de agosto que se celebrou nos baixos da Casa do Concello. Naquela asamblea se acordou solicitar de todos os membros da corporación a convocatoria dun pleno para tratar o problema da contaminación do río. El alcalde cumple con toda la legalidad vigente. Al alcalde se le dice que tiene el plazo de 4 días para convocar o desconvocar. Como todos los asuntos que ellos pedían del río y todo eso se había tratado en el Pleno hacía cuestión de 2 meses, no procede volver sobre las andadas. Por simplemente que se basou un pouquiño o tema na cabezonada naquele momento de Pérez Camba, de non convocar ese Pleno. Se estás advertindo que podía traer isto un altercado no pueblo, hai que escoitar tamén os compañeros. Claro, si el alcalde se niega a convocar ese pleno, lo que hubiera sido una salida razonable a lo que después fue un conflicto, se evita, porque después lo que hacen son las posiciones son cada vez más encontradas. Hay ámbito legal para que se convoque el pleno y no se convoca, y después hay una presencia o una toma, como se quiera llamar, del ayuntamiento por parte de representantes municipales, vecinales y los ciudadanos de Allariz. Eso foi unha revolución, con todas as palabras, unha revolución pacífica, unha revolución que se pode comparar históricamente ca do maio do 68. Non foi unha revolución de loita de clases, aquí non foi unha guerra dunha clase contra outra, foi unha guerra de supervivencia. Foi un movimento con un carácter interxeracional. Ao lado noso había moita xente moza, non? Con esa ansia e ese entusiasmo que pon a xente moza cando algo realmente lle interesa. Pero tamén ao lado noso estaban os que poderan ser os nosos avós, non? Xente que sempre nos facía unha especie de entorno e que estaba pendiente de todo canto acontecía e que lle daba un carácter, eu creo que incluso tenro a todo o movimento, non? Porque, bueno, eu non era de Allariz, eu viña de outros povos, levaba un ano vivindo en Allariz, e me impresionou moitísimo
como se involucrou todo o mundo en este problema, en este conflito. Sobre todo, o que máis me impresionou foi a xente maior. Xente maior que con unha ideoloxía franquista, unha ideoloxía de dereitas de toda a vida. Viron que, bueno, unha xente nova, unha xente con uns intereses de cara ao povo, pois intentaban facer algo. Esa xente cambiou, esa xente apoiounos. Cando decidides pecharvos, iniciar un peche hasta que se convoque ese pleno, como era o día a día? Inicialmente, imagino que será, bueno, a ver, que se fai aquí, como se organiza a cousa? En certo modo un pouco ácrata, pero moi ben organizada. Cada un en un momento dado sabía o que tiña que facer, pois había xente que podía, uns traballaban, outros... Eu, por exemplo, pasaba aquí moito tempo porque tiña un traballo cómodo que non me apuraba, entonces, claro, estaba aquí moito máis, cada un viña cando podía. Aos 3 días, cando a xente podía empezar a flaquear, porque isto empezou para acabarse pronto, pois eu me acordo que o alcalde saíra cunhas declaracións nos periódicos insultando a todo o mundo. Bueno, iso xa foi motivo para que a xente se pensaba abandonarse e dixo, ahora nin de broma. Y así otro día, y otro, y otro, y otro. A los nacionalistas, el río Arnoya le importa un bledo. Así de clarito. No se han preocupado hasta hoy porque no tienen por dónde patalearla. Y entonces, lo que le decía antes, que los peces seguirán muriendo. Pero soy más zorro que ellos, bastante más, para dejarme pillar por ahí. Sabes o que tiña o aspecto do Leopoldo? Incitaba a xente. O aspecto dele era como quen, planto-me aquí, e paso de diante, incitaba a xente a que lle tocara ou que insultara. Porque ele tiña un temperamento, era así, a maneira de ser dil. Era zorro. Sí, raposo. Ser zorro. A xente, cando saliu Leopoldo Pérez Camba de alcalde, era, ai, sabes o que pasou? Xa sabes que saliu Leopoldo. Tiñan medo, o sea, que era medo real. A mí me impresionaba aquelo e me decía, Dios mío, porque será un dictador. Cando vexaba do ayuntamiento, estaba ali a un lado, porque somos veciños. A madre dele era veciña meu, le tocaba un pouco na familia, a Camba. E só lle dixen, por favor, dimite, e deixa o pueblo tranquilo, que tú non vas para arreglar. Como non había maneira... O mandar é moi bonito. Non sei, eu digo que sí, claro, eso, e aí era verdad. É que lle cubizaba estar no ayuntamiento, entón non soltaban, tú que pensas? É como a vaquiña, cando dá leite, agarran, e cando non, pois este pasaba yo mismo. Nos primeiros días tiñamos adoptado a resolución de que os funcionarios non se lle iba permitir o paso ao Concello, é dicir, a vida municipal iba a estar paralizada, pero cando nos dimos conta que o conflito iba para largo, pois pensamos que o máis correcto era o contrario, que o Concello tiña que seguir funcionando con toda a normalidade. A asamblea de veciños convocaban ao pueblo, o pueblo era ali, discutían esas cousas que había que discutir, hai que facer isto, a ver se vos parece ben, se non vos parece ben. Actuábamos de xeito cívico e pacífico, pero con moita firmeza, non? E iso creo que repetimos miles de veces, e esa era a realidade, porque era unha asamblea que non salía á rúa a tirar contenedores, bueno, non o sabía daquela, ni siquiera había contenedores, non? Nin recollida de lixo, pero non salía á rúa a romper escaparates, nin... Ao contrario, salía á rúa a barrer as rúas, a pintar as vallas que estaban sin pintar. Era de algún xeito, a asamblea era a que lle daba normalidade política e administrativa ao Concello e a vida municipal, non? Entón teño unha imaxe tamén de estar toda a xente que estaba no Concello limpando... Con vasoiras de conxestas, limpando, barrendo a plaza, que había que barrelos, non? Era un acto simbólico como quen había que barrer do Concello de Allariz a quen non servía, non? A Asamblea pide que o alcalde cumpla a lei e que convoque o pleno. O alcalde se nega e a contestación da Asamblea é, aquí neste mesmo salón, convocar actos culturais de protesta. E aquí hubo unha conferencia do Padre Santos, que é un cura que está aquí nas misións, sobre os indios Yanomamis.
Houve unha conferencia tamén sobre normalización lingüística.